Ola, chámame Lucía e hoxe vouvos falar dun libro chamado Corredora, de María Raimóndez. Este libro trata dunha rapaza chamada Jeanette, a cal vive xunto con súa nai nunha zona montañosa de Etiopía. Alí non están ben economicamente e ademais hai escaseza nas colleitas, polo que os homes deciden que os nenos e as mulleres viaxen a Addis Abeba. Alí, Jeanette traballa vendendo panos por toda a cidade e está acostumada a ir correndo polas rúas. Un día, Jeanette corta o pelo para así parecer un neno e poder protexerse. O seu nome de rapaz é Salomón. Un día, Jeanette conoce a un home chamado Abebe, o cal se fixa na súa maneira de correr e Jeanette decide comezar a adestrar, xa que Abebe é adestrador. A Jeanette cústalle correr, pero Abebe acábase dando conta de que é unha muller. Seguirá adestrando? A escritora deste libro é María Raimóndez. María Raimóndez Meilán, ademais de escritora, é doutora en Tradución e Interpretación pola Universidade de Vigo. Algunhas das súas obras son Moda galega, O caderno de bitácora, de 2004, e A música dos seres vivos, escrito en 2015. Ademais destas, tamén escribiu literatura infanto-xuvenil, como Uxa, en 2006, ou Lía e as zapatillas de deporte, en 2008. O meu personaxe preferido foi a Bebe, xa que axuda a Jeanette en todo momento, e sen el Jeanette non adestraría. Este libro gustoume moito, xa que é moi entretido e ensínanos valores. Aburiño, amigos!